Vaya final apoteósico. Ahora que Emelín, confías no teu compañeiro? Por supuesto. Saíu pa ben, eso. menos Sí, mal. genial. Parabéns. Mejor do que esperaba. Ahora, Dime, veñemos aquí. Hoxe que estou metido neste papel, como diría un gran toureiro, eu creo que en dúas palabras, impresionante. Pois está ben, pero eso quizáis o ten que dicir o xurado. Coti. O Emelín y Tomás, yo os daría un abrazo. Os lo doy. Sí, es que la directora me mata, ¿eh? La directora me mata. Oye, felicidades. Felicidades a los dos. Sí. Perdóname, Arturo, solamente voy a hacer una cosa que tú también deberías de aprenderlo, porque en la vida nunca se sabe. Sí, espero que non sexa aprender a torear. Con el cariño y el respeto de Raúl, que te lo ha marcado 40 veces, cuando un torero camina, no tengas miedo, el torero es valiente y va la pelvis siempre por delante. Venga, ras, ras, mira. Ole, ole. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Mira, mira. Amárratelo, Arturo, amárratelo también tú. No lo hagas, no, no lo hagas, no lo hagas. Y luego, importantísimo, Raúl, que lo hemos hablado, cuando estamos en el suelo de rodillas, solo esa pequeña sugerencia. ¿Cómo es esa rodilla? Porque estás a puerta gayola esperando al toro y ¿te has puesto antes así? Dime sí o no. No. Qué avance, qué... Lévolle toda a noite ao pobre Tomás co das caras. Sí. Así que, se me permitides, creo que é de lei que empece preguntándolle xa a Jaime, que foi o que che dixo. O das caras. Jaime, que tal as caras? Pois hai unha evolución e para min é unha evolución moi boa. A verdade é que, sabes, estamos Bien, aí, xa está bien. cambiando a cousa. Bien, bien. Cuidado. Bien. Porque sempre que estás en parella está ben. Cando empezas ti só, volve o tic. Cuidado. Vale? Pero felicidades. Vaya cambio, vaya cambio. Vaya cambio. Xa vos dixen a gala pasada que Jaime ao final imos acabar salindo de festa. Bueno, non sei se con Jaime, pero ao mellor coa túa moza, con Andrea, si que despois podedes salir de festa. Quería falar con ela. Andrea, como viche... Vou ir con ela, se mo permites. Déixame... Bueno, non vos preocupedes. É que custoulle, eh? É que dixo antes Tomás, seguro que nas casas escoitárono, lles chamou a atención. Dixo algo así como que, ah, non sei se vai ter que dormir no sofá. Que lle pasou? Que fixo mal? Non, non fixo de 10. Estiveron increíbles e merecen os dous A un ver, 12. de 10 non, de 12, cariño. Por eso, e merecedes un 12, merecedes un 12. Ti daríaslle un 12. Eu daríalle un 12. Sí, e é como bicho das caras, porque Tomás é certo que é moi expresivo, non? Sí, pero bueno, esta noite non podedes dicirlle nada das caras, non? Estivo aí... Pero tú reconocíchelo, era o teu Tomás. Era meu Tomás. Moi ben. Arturo, creo que nunca me viu tan serio, eh? Como, perdón? Creo que nunca me viu tan serio. Que nunca te viu tan serio. É certo que fixo un esforzo e que o valoramos, e sei que ti tamén estás facendo un esforzo por vir aquí, que eres moi tímida e que isto da televisión non lle gusta a todo o mundo, así que grazas por vir e sobre todo grazas por acompañar a Tomás. A vos. Grazas, Andrea. Bueno, e agora chega este momento complicado, e foi este momento que a semana pasada xerou tanto debate, xerou tanta polémica e xerou, bueno, algunhas tensións, hai que dicilo así. É o momento de deliberar. Tédelo claro? Sí? No. Podedes ir xa? Hai que falar. Queredes marchar? Tomás e Emelín, podedes sentarvos no sofá. Moitas grazas. Tenemos que hablar.